Y a todas y a todos, grazas pola asistencia e grazas, bueno, a valedora de novo pola disponibilidade. A miña intención é facer unha presentación do informe moi breve, é dicir, dos principais titulares, según só se anunciaba Eloína. Quixemos facer esta presentación porque, do punto de vista técnico, ten novedades o informe porque ten a enquisa de condicións de vida do INE, na que se basea a explotación dos datos da enquisa de condicións de vida. O venres pasado presentábamos os datos a nivel de todo o Estado, en Madrid, no Congreso, e agora estamos presentando e presentamos os de Galicia. Varía a presentación, primeiro, na complexidade dos datos, é dicir, na amplitude. Temos moita a enquisa na que se basa a enquisa de condicións de vida, aumentou o seu número, a súa mostra, co cal nos permite dar moita máis información da que dábamos noutros anos sobre a situación da pobreza de factores que teñen que ver ca pobreza e exclusión de Galicia. E, sobre todo, ten tamén un factor que nos permite avanzar por primeiro ano no cumprimento dos obxectivos da Senda 2030, o compromiso do Estado español de reducción de pobreza e tamén o compromiso da Unión Europea. Por lo tanto, os indicadores, hago esta aclaración inicialmente, é dicir, para aclarar o indicador, sigue sendo o mesmo indicador AROPE, Personas en Risco, Pobreza ou Exclusión Social, o mesmo indicador que utilizábamos anteriormente, pero que antes estaba basado no cumprimento da Estrategia Europa 2020, pero o indicador sigue sendo o mesmo. Se compón este indicador de risco de pobreza ou exclusión social de tres indicadores, a súa vez, da agrupación de tres indicadores. Un é o de risco de pobreza, o máis coñecido e que non varía, é dicir, aquelas personas ou fogares por debaixo do linear do 60% da mediana da renda. Por lo tanto, estamos falando de 795 euros mes no fogar dunha persona ou menos de 1.669 no fogar de dous adultos e dous menores. A partir de aí, podemos tamén, o criterio de pobreza severa non varía, é baixar o linear, é dicir, medio 60% ao 40%, e estaríamos falando de percibir menos de 530 euros ao mes no fogar dunha persona ou percibir menos de 1.112 no fogar de dous adultos e dous menores, un neno, dous nenos ou nenas. Ese indicador non varía, varía o indicador en parte de baixa intensidade laboral do fogar, é dicir, aqueles fogares nos que se traballa menos do 20% do tempo disponible, é dicir, menos de 8 horas á semana entre todas as persoas que compoñen ese fogar. Aquí varía no sentido de que antes era de 18 a 59 anos e agora mellor o indicador, era unha petición que facíamos desde todo o sector e a nivel europeo de Eurostat, aumenta evidentemente aos 64 anos. Non me pregunten por que aos 64 e non aos 65, é dicir, xa me pillarían, pero en principio cubre moito máis poboación que evidentemente está en dinero laboral. E varía sobre todo un indicador que é o de privación ou carencia material, que era como se chamaba, pero ahora amplíase e chamase privación ou carencia material e social severa. En vez de 9 indicadores que había antes, amplíase a 13 indicadores. Por lo tanto, van a ver que non facemos comparación cos datos do ano pasado con este, porque, bueno, o indicador, ainda que está calculado dos dous xeitos, non nos parecía honesto, nos parece honesto indicalo para dar o dato, co cal si nos vamos a baixar nos seus componentes, pero si ten utilidade para analizar a situación da pobreza e como evolucionou e que factores debemos ter en conta no futuro. Dito eso, o titular principal comentaba Eloína, nós temos de base, tanto que nos sirve este o primeiro ano no que podemos avanzar en ver o cumplimento, nós damos moita importancia, bastante máis que a veces nos envido que damos importancia aos compromisos, as leis e aos plans. Desde nós, neste caso, lle damos moita importancia ao objetivo do Plan Estratégico Galicia 2022-2030, que colle os compromisos nun traballo da Consellería de Facenda no que contou en todo o proceso coa nosa participación e coas nosas propostas, un documento moi que merece o noso respeto e porque, desde logo, recolle bastante a intención e o objetivo de que no 14, de chegar ao 14% no 2030 na reducción desa tasa de risco de pobreza ou exclusión social. No primeiro ano, é dicir, compre decir o titular, é dicir, no ano da pandemia, e, por tanto, estamos dando xa en todos os indicadores se refiren a 2021, é dicir, están recollendo xa tanto a nivel de renda como a nivel de impacto en factores de exclusión social o impacto da pandemia. Pois
Non quero utilizar a palabra boa nova, non quero utilizar a palabra optimismo, porque despois cando entremos no detalle, pero de logo negatividade non podemos ser, porque en Galicia entre 2020 e 2021 disminuiu levemente, pero en 4.000 personas, o número de personas en risco de pobreza ou exclusión social. Ao contrario que no conxunto de Estado, que aumentou do 27 ao 27,8%, 380.000 personas, en Galicia baixou levemente do 25,3 ao 25,2, son 4.000 personas. Para nós iso creo que é importante e é o que vamos a ver, que comentaba Eloína, a que se deben estes factores. Vamos a ver sobre todo que se debe basicamente a que baixou especialmente a tasa de pobreza, e algo que falaremos que ten que ver, pero se compensa os factores intuitivos que podemos enter porque aumenta a exclusión. Evidentemente, na nova pandemia, as dificultades de contratación de personas de acceso ao empleo foron superiores, por tanto, aumenta o indicador de máis intensidade laboral. E nos factores de exclusión social severa, hai algúns que melloran, e non é menor esta información, e hai algúns que empeoran, especialmente os vinculados ao cuidado da vivienda. Da compensación de ambos, bueno, pues quédanos este resultado, que insisto, do 25,3 ao 25,2. Me nego a utilizar a palabra positiva, porque ainda que o éxito implica, me nego a utilizar a palabra positiva porque se empezamos no detalle, vemos que mayoritariamente os que melloraron é a población masculina. Como sempre ocurre en todas as fases da historia e do análise dos últimos anos, salvo un ano puntual, do 2018, no que se aproximaron ambas tasas, sempre a tasa de empobrecemento, de risco de persoas en pobreza e exclusión social é moi superior no caso das mulleres que na dos homes. Nos homes disminuye 12.000 menos que no ano anterior, pero no caso das mulleres aumenta en 8.000. Logo veremos que no caso de pobreza baixan os dous, que se compensa con outros factores, pero en principio este resultado. E é importante decir a propia non limitacións, pero as propias características da enquisa de condicións de vida nos explican por que hai este dato. É dicir, a enquisa trata todos os fogares que están en pobreza e a partir de aí os seus membros. Por lo tanto, fogares monoparentais, vannos escoitar moito decir este ano e vannos escoitar moito e tal, porque a nivel de todo o Estado, o único tipo de familia que aumenta a súa pobreza, e aquí en Galicia non é unha excepción, son as familias monoparentais. Aquelas nas que un adulto, no 80% dos casos unha muller, cuida só de un ou varios nenos. A nivel do Estado, no conxunto do Estado, aumenta do 51 a 54,3. A mitade, máis da mitade, deste tipo de familias están en risco de pobreza, e gran parte en pobreza severa. Ese dato, e un dato que é específico en Galicia, é dicir, viúvas, persoas maiores que viven solas, é dicir, o nivel das súas pensións é inferior, notablemente inferior a dos homes, por tanto, eso, ser unha das comunidades con máis población maior de 65 anos, tamén explica este feito desta diferencia. Ademais, evidentemente, dos factores de empobrecemento e dos factores de dificultades para o acceso do emprego e de prestacións do emprego. Hai tamén noticias negativas cando falamos por edade. Por tanto, como suele ocurrir nos últimos anos, e como é unha novidade nos últimos 10 anos en España, a que máis afecta o incremento da pobreza por tramos de idade é mozos, mozas, 16 a 24 anos, e nenos, nenas, inferiores a 16 anos. En gran parte tamén debido a temas de familias monoparentais, de que viven en... A manzaí, a población entre 18 e 64 anos disminuye, ou mellor dito, aumenta liseiramente, e a población maior de 65 disminuye. É un efecto estadístico, é dicir, xa nos ocurriu, como poden ver, xa ocurre noutras crisis, é dicir, cando todos os demais nos empobrecemos un pouco, o efecto das pensións que disminúen liseiramente ou non disminúen, bueno, xa notamos no anterior, bueno, melloran, é dicir, non é un factor que debe compensarse, por eso se estudia as tasas de exclusión e as tasas de, para ver, efectivamente, non é máximo cando temos a data das pensións que vamos a ver agora. Se entramos por componentes da tasa de risco de pobreza e exclusión social, a primeira é a tasa de pobreza. A tasa de pobreza sabemos como é a que mellora notablemente. É a que mellora, desde logo, en mellor medida que a nacional, porque estamos falando de baixar dun 22,1 a un 20,2%, cando a estatal aumenta liseiramente do 21 a 21,6. Que é
logo veremos que as medidas específicas a nivel estatal de loita contra o precio, especificamente aquí as de Galicia, aumentaron. Iso ten que ver tamén no de pobreza severa, no aumento de pobreza severa, pero aquí xa vamos a ver, non aumenta na mesma medida, non disminuye na mesma medida no caso de homes e de mulleres, no caso da pobreza sí relativa, pero no caso da pobreza severa, e iso é unha das cousas positivas que ten a enquisa deste ano. Nos dá moita máis fiabilidade, afina moito máis o facer os datos, é dicir, no caso de pobreza severa, insisto, percibir menos de 530 euros un fogar dunha persona, ou menos de 1112 un fogar de dous adultos e dous nenos, disminuye, sí, pero disminuye especificamente a dos homes, do 9,4 a 8,8, mentras que a das mulleres, perdón, dos homes do 10,2 a 8,6, mentras que a das mulleres aumenta ligeiramente do 8,7 e a 9. De novo, familias monoparentais, bueno, pues hai que terlo en conta. Non me deteño estes apartados, porque sí querría resaltar un dato, vamos alternando datos negativos con datos tamén que nos merecen optimismo. Este dato para nós é fundamental, por fin temos, tiñémolo en outro tipo de estudios, pero por fin conseguimos que o Instituto Nacional de Estadística nos presente, e nos presente non só a nivel estatal, sino por comunidades autónomas, que efecto ten as medidas de política social, que efecto teñen o estado de benestar. Aí teñen a diferencia, é dicir, a taxa de abaixo e a taxa de pobreza en Galicia, e a línea vermella de arriba sería canto se elevaría a taxa de pobreza de non existir, neste caso non se incluye en xubilación supervivente, sino en todo o resto de medidas de política social. Estaríamos falando de que en vez de un 20,2 habría un 30,6% de personas en risco de pobreza, 280.000 personas, para entender, en números grandes. Por tanto, este é un primeiro factor. Pero que querríamos destacar este ano, e para nós é fundamental, é dicir, ben que como baixa a linear de pobreza, como vai baixando do 22,1 e como se aumenta do 27,8 ao 30,6. Aumentase máis que o normal que aumentaba outros anos, aumenta sustancialmente. É dicir, aí, tanto a nivel estatal como a nivel Galicia, están as medidas extraordinarias postas en marcha, tanto polo goberno central, é dicir, por tanto, medidas de escudo social, falamos de ERTE, falamos de ingreso mínimo vital, a pesar de todas as dificultades na súa implantación, pero falamos tamén, porque esta diferencia, é dicir, é superior en Galicia, falamos tamén de medidas específicas como non paralizar a risga, ou especialmente nos creemos que ten un factor importante, moi importante, a figura da tarxeta básica, dunha ferramenta destinada a combatir pobreza e exclusión social, especial na alimentación. De non ter feito estas medidas específicas e extraordinarias, a nivel do Estado, que teria aumentado a pobreza non en 380.000 personas, sino en 1.880.000, é dicir, 1,5 millón de persoas en todo o Estado non entraron na pobreza gracias ás medidas implantadas en todo o Estado, comunidades autónomas e en concellos. En Galicia, 127.000 personas non entraron na pobreza no 2021 grazas ás medidas de apoio extraordinario tanto do Goberno Central como do Xunta de Galicia, concellos ou apoio de entidades sociais. Que por primeira vez poño a focal o que comentaba a presidenta de aprendizaxe para a crisis na que estamos actualmente de inflación, de como se combate a pobreza. Bueno, por fin podemos ter datos objetivos e oficiais que certifican que cando se combate con fondos, con criterios tal, o resultado está aí. Me deteño só en baixa intensidade do fogar, bueno, o que falábamos de acceso ao emprego, evidentemente aquí aumenta en menor medida que no eido estatal, pero evidentemente, decir, aumenta as dificultades para topar emprego, especialmente as mulleres, en topar emprego de calidade, con salarios decentes, bueno, e explica o aumento desta tasa. E se falamos de privación material severa, como lles decía, non me deteño, un 6,2% da población, non me deteño na comparación co ano anterior, porque, como digo, cambiou o tipo de indicador, os factores que incluyen novos factores que antes non se tiñan en conta, e iso explica por que aumenta a tasa, é dicir, factores que antes non tiñan, que vamos a ver. Sí creemos importante aquí, e é significativo entrar por cada un dos seus objetivos. Estes son os indicadores que hai, se ven na columna 2008, ven que hai un dato no 2008 que acaba non poder dispoñer dun automóvil, son os indicadores que viñan de antes,
E a partir de aí, os que non hai dato do 2008, que non o calcula o INE, son os novos indicadores. Aquí hai datos que nos sorprenden, por exemplo, que non aparecían, e é, por exemplo, acceso a internet, acceso a dificultades para a web. Nós na pandemia, o temos falado máis con a presidenta, con el temos falado moito, non que nos sorprendía, pero sí vimos que o falamos continuamente durante a pandemia, é dicir, as dificultades para facer os deberes, para acceder ao mundo rural, pero pensamos que era algo, pues sí, a fenda digital que estoupa en toda España, que se está vendo as dificultades. No, o certo é que os datos deste ano pues, nos indican que no ano da pandemia, se a nivel estatal en un 2,8 da poboación non podía permitirse unha conexión web, en Galicia era o 18. O nivel da problema da fenda digital en Galicia, agora comprobamos con datos como o que supoñía. Tamén comprobamos no 2021 como medidas de loita contra a fenda digital tiveron o seu efecto. Por tanto, baixamos do 18 ao 13,6%, é dicir, 4 puntos que non é un éxito menor. Por tanto, pero partimos desa situación que realmente nos sorprendeu para coñecer este dato. Dito eso, sí querríamos... Sí me quero deter en dous indicadores, porque van a ver que indicadores aumentan, pero nos que disminúen, hai dous que disminuyen e sí que creemos fundamental comentalos, que son aqueles que teñen que ver con medidas estrictas de política social. Por lo tanto, é o indicador de non ter capacidade para afrontar gastos imprevistos, que vai ser do 28,1 ao 24,7, e especialmente o de non poder permitirse unha comida de carne polo ou peixe, digo, non, pero quitámoslle polo carne ou peixe cada 2 días, que disminuye dun absolutamente disparado no 2020, 14,9 ao 2,1%. Disminuye sustancialmente. Aquí creemos que está, sin casi ninguna dúbida, unha ferramenta, un instrumento como foi a tarxeta básica. Un instrumento que apenas se fixo noutras comunidades autónomas, de feito ninguna, casi ninguna baixa na mesma línea, pero un instrumento moi centrado en aquelas personas en maior situación de pobreza que non podían permitir calquer outro tipo de renda, por tanto estamos falando de colectivos migrantes, da igual a súa situación, familias monoparentais que non tiñan acceso a unha renta, é dicir, bueno, o cal fomos directamente centradas 55.000 personas que se beneficiaron directamente beneficiarias dunha medida que nunha semana se daba unha solución a un problema grave de acceso a alimentación, higiene e farmacia. Os resultados aquí están. Hai máis factores, os que comentamos Erting e Sumevital, todos os que hai aí, pero branco en botella. Cando hai medidas especificamente e sin burocracia que do xeito máis rápido posible se lle dá un servicio ás persoas que o precisan, bueno, hai solución e permite afrontar procesos de inclusión social, de acceso ao emprego, etc. Todos os demais procesos de inclusión social. Donde non aumentamos, donde non só non aumenta, sino que empeora, só disminuir, senón que empeora, é un ano máis no que ten que ver coa emerxencia da vivenda, de aqueles indicadores que tamén saben nesta valedora do povo, os indicadores que teñen que ver co acceso a vivenda. Este ano nos presta enquisa de condicións de vida máis datos, é dicir, o 24,8%, casi unha de cada 4 persoas en pobreza, destina máis do 40% dos seus ingresos, pense no ingreso de 395 euros, como mínimo hai que destinar 400 a pagar a súa vivenda e o resto para todo tipo de gastos. Pois, o 25, unha de cada 5 persoas en pobreza ten que destinar máis do 40% da súa renda. E o 19% ten que gastar máis da mitade para a súa renda. E o resto quedalle para o resto. Esta aumenta e aumentan os indicadores. Insisto, estes son datos de decembro de 2021, que cando se fai a consulta, é dicir, por tanto, son datos antes da emerxencia de Ucraína, xa empezábamos a notar os efectos previamente, pero non tiñamos os efectos da suba de precios de enerxía e precios de combustibles. Se os vemos, bueno, pues vemos que aumentan os indicadores que teñen que ver aqueles fogares con retrasos no pago de gastos na súa vivenda, que aumenta do 8,5 ao 9%, duplicando a tasa ao 2017, e aumenta o dato de persoas que non poden manter a vivenda nunha temperatura axeitada. E seguimos outro ano máis, desde 2018, como estábamos, ao 9,6 no 2020, ao 13,1 no
no 2022. Por tanto, entendemos perfectamente a razón das medidas de loite específico contra a pobreza emerxente. Remato, é dicir, con algún no informe dedicamos un apartado específico, se dedica un apartado específico tamén ao incremento e a como evolucionou moito máis completo que outros anos, que tamén era algo que pedíamos, os datos de desigualdade, de diferencia entre rentas altas e rentas mínimas. Aí non podo utilizar a palabra positivo, pero sí temos que ver que, bueno, de novo, coa mesma argumentación, é dicir, que as medidas extraordinarias feitas en posta por Goberno Central e especificamente a maiores por Xunta de Galicia e algún concello, bueno, pois sí tamén podemos ver que disminuiu a pobreza, pero tamén vemos como o índice Gini, que nos mide a nivel de desigualdade en Galicia, pois baixou levemente do 29,7 ao 29,2, en contraste co aumento nacional onde aumenta. O mesmo que, bueno, outros indicadores de desigualdade, como a diferencia entre rentas máis altas e rentas o 20% de rentas máis baixas e o 20% de rentas máis altas, que disminuye prácticamente 5,1 a 5. Con isto se demostra tamén que hai medidas que favorecen as persoas en pobreza e exclusión social, que reducen a pobreza, pero que tamén permiten favorecer a clase media. Este é un clave tamén do informe, que tamén di, levemente tamén estas medidas favoreceron, estas medidas tanto do Goberno Central, pero especificamente da Xunta de Alberto Núñez Feijóo, sí que permitiron reducir tamén levemente os datos de desigualdade e mellorar incluso a situación da clase media. Cando se sale da pobreza, se permite salir, bueno, permiten haber medidas de apoio. O cal, bueno, iso aquí para non entrar con algúns datos en tal, no informe está moito máis detallado, xa digo, temos bastantes datos e información continuada este ano para facer, algúns deles temos pendente velo con expertos, con persoas, porque nos abre moito as posibilidades de intervención. Hai outra información do INE que non quisemos poñer aquí, como atlas de datos por concellos, é dicir, xa comenzamos a ter información tamén incluso de pobreza severa, rendas, é dicir, concello a concello e hasta secciones censais, é dicir, o nivel de información que imos a ter no futuro para analizar a pobreza ao máximo nivel de detalle, bueno, que é unha das nosas principais demandas, con isto vamos vendo, así que, bueno, de iso, como lo venéis, e, por si acaso, pues falamos de calquera dúbida que haxa sobre este tema. Gracias.